institucións que nos acompañan hoxe aquí para asinar convenios de cooperación, 7 concellos, 10 actuacións, case 1 millón de euros, 964.000 euros en cuestións relativas a infraestructuras deportivas, infraestructuras de comunicación, alumnado público, abastecemento, captacións de auga, etc. En definitiva, demandas que provenen da administración local por parte dos seus gobernos legítimos e que a Deputación atende e fai real a asignatura destes convenios. Eu vou chamando por orde alfabética de concellos os alcaldes para asignar estes convenios que van a facer posible a materialización destas obras novamente demandadas. En primeiro lugar, Antonio Montero, alcalde do concello de Avión, vamos a asignar un convenio de obras na estrada de Cortegazos. Antonio, mecanismo de ser, firmar, traspasar carpeta y pasar ao seguinte.